Boas noites, benvidos a Lugo a Debate. No programa de hoxe imos falar do idioma galego e do seu uso entre a poboación. E para iso contamos con tres convidados que son Manuel Regueiro Tenreiro, profesor, escritor e que foi director xeral de Política Lingüística da Xunta entre os anos 89 e 2000, Luís Villares, titular do xulgado contencioso número 2 de Lugo, e Mónica Pazos, vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística. Boas noites e moitísimas grazas por vir esta noite a Telelugo a todos. E como non, xa o saben, que sempre antes de meternos en materia, poñemos un vídeo no que queremos explicarlles o tema do que vai o programa de hoxe. E no programa de hoxe quixemos saber como manexan os lucenses o galego, así que o imos ver. Segundo unha enquisa realizada polo Instituto Galego de Estadística, mentras 3/4 partes dos galegos de 65 anos adiante falan habitualmente en galego, coa xente nova pasa ao contrario. Só un de cada 4 menores utiliza este idioma. Ademais, Lugo é a cidade onde se rexistrou a maior caída de menores galegos parlantes. Yo suelo hablar en castellano, pero bueno, también depende un poco en el ámbito en el que me mueva de cambiar el gallego al castellano, no me importa hablar ninguna de las dos lenguas. Pues yo así diariamente en castellano, más que... a veces intento hablar gallego cuando estoy en alguna clase así especial, pero si no, siempre castellano. Generalmente en gallego, falo solo castellano cando outra persona me fala en castellano. Igual, más o menos. Lo que pasa es que yo es un gallego antiguo. Yo hablo en castellano, desgraciadamente me gustaría haber aprendido en gallego, pero mis padres no lo hablaban, así que no... Hablo las dos cosas indiferentemente, trabajo en una óptica y depende de lo que me hablen, contesto. O debate sobre o uso do galego sempre xera unha gran polémica, pero que opinan os cidadáns? Aquí hay provincias, sobre todo ciudades, en Galicia que se usa más el castellano que el gallego. Yo ahora estoy hablando en castellano, no sé por qué, pero por ejemplo Coruña efectivamente se habla más el castellano que el gallego. Aquí en Lugo, más o menos, y en la aldea sí se habla el gallego, pero es un gallego, lo que te decía yo antes, el castrapo. Depende de qué zonas, pero el gallego sigue siendo muy hablado. Yo creo que están más o menos a la par. Pues la verdad, yo creo que depende un poco lo que te decía, el ámbito en el que estés moviéndote. Yo creo que el gallego es predominante 100% en el ámbito rural, que en Galicia es muy extenso, pero en cambio yo creo que en otro tipo de ámbitos, ámbito empresarial y demás, no se utiliza tanto, aunque sí que he notado que últimamente se viene usando más de lo que se usaba. Pues yo creo que el castellano, por desgracia, está ocupando la mayor parte. Aquí en Lugo no lo sé, veo más gente hablar en gallego, pero en mi caso, en la provincia de Pontevedra, la mayoría de la gente habla castellano. A ver, eu creo que a situación non está moi ben, sobre todo na xuventude, porque eu estou estudiando maxisterio e cando estuve nos colegios en prácticas, fijábame que os nenos prácticamente sempre falaban en castellano. Pues depende, porque igual, así cuando vas a los pueblos o a la aldea, pues puede ser más el gallego. Pero quizás en el centro y tal, pues tenemos esa manía de, entre colegas y tal, pues así castellano, yo creo. Que es así como dependiendo de la zona, más bien. A ensinanza do galego no sistema educativo é un punto relevante. Moitos rapaces creen que se debería potenciar máis o uso do galego nas clases para potenciar a importancia que supón ter unha lingua autóctona. Sí, yo creo que deberían potenciar más el gallego como nuestra lengua autóctona y también tener la obligatoriedad, o sea, igualarla legalmente con el castellano, que no lo está. Creo que la mitad, o sea, son igualmente las dos lenguas muy importantes, así que... Bueno, pues en mi caso que estoy en la universidad, yo creo que dependiendo también de la asignatura, por ejemplo, hay una que se llama Estructura de Galicia, pues claro, obviamente tiene que ser en gallego ya, pero quizá todas las demás, en mi caso, son la mayoría también en castellano. Potenciar máis o galego, porque o castellano está, como que di, moi ben adquirido xa na xuventude. Deberían intentar que o gallego estuvera máis arriba. Tamén puxemos a proba os lucenses para saber se dominan a lingua galega e este foi o resultado. Poderíame dicir que significado ten a palabra froallo? No, nin idea, non? Neste caso, nin idea.
Froallo, no. Ya, si me pones con palabras muy específicas del gallego... Froallo, no. Froallo no. Froallo. Buah, pues ni idea. No me suena de nada. No la conozco, no. No lo sé. E cales son as palabras galegas que máis lles gustan aos lucenses? Chapuceira. Chapuceira, sí, encántame. Por que? Gustan as palabras largas e además chapuceira creo que é que é gallega, que sí, que representa o gallego perfectamente, sí. Xionllo, quizás, que esa sí la más rara, así que solo entendemos los gallegos, vamos. Polvoreta. Por qué? Porque me gusta, es divertida, es bastante larga, es así... Está bien, es divertido decirlo. Ledicia, siempre me ha parecido una palabra muy bonita. Rúa. A rúa sí que la uso y me gusta mucho porque suelo pasar bastante tiempo na rúa. Mais aló de polémicas, haberá que mirar ao futuro pensando que o galego é un tesouro que temos que coidar, perpetuar e compartir. Xa o viron que ningún lucense aos que lles preguntamos soubo que era o froallo, así que busquen no dicionario os que non o saiban. E comezamos xa o debate, comezo preguntándoles que opinan sobre o decreto do plurilingüismo, comezo por Manuel Regueiro, que lle parece? Un instrumento que pode ser útil, pero que compría consensualo na realización na práctica, porque non sei por culpa de quen foi feito sin o consenso de outras forzas políticas e dá-me a impresión de que tampouco foi consultado ningún organización comprometida no uso do galego. Si podía pasar que as forzas políticas non se puxeran de acordo, pero as organizacións que hai traballando a prol do galego podían ser consultadas. De todas formas, o reto é o plurilingüismo. Agora, como se implementa no ensino, eso xa é outra cuestión. Luís Villares. Pois, a miña opinión, o decreto do galego do plurilingüismo do ano 2010, demostradamente, despois de casi 5 anos de vixencia, é unha norma que demostrou a súa ineficacia para cumprir os fins que estaba chamados a cumplir. É dicir, é unha norma que en teoría desenvolvía a Lei de Normalización Lingüística e que, polo tanto, tiña como unha das súas funcións a promoción do galego e os datos do Instituto Galego de Estatística seguen unha serie terrible establecida xa desde o mapa sociolingüístico do ano 92, do 99, do 2003, e, polo tanto, demostra que foi absolutamente ineficaz para acadar iso, non? Entón, confundiu deliberadamente, e cando se deliberadamente xa non é confundir, cuestións como a igualdade ou como a liberdade, facendo un mal uso deses conceptos para establecer un sistema lingüístico, non? Sino que se viu que non serve nin para promover que a xente coñeza mellor a lingua, nin para erradicar os prexuizos que hai alrededor da lingua, nin para evitar a presión social que determinada xente sente aínda para utilizar según que lingua nos círculos sociais nos que se move. Por lo tanto, unha perda de oportunidade importante. Mónica Pazos. Sí, bueno, penso que tamén foi uns anos perdidos desde o 2010, que é o decreto de plurilingüismo, e sobre todo porque foi un decreto que parecía que ia en contra do galego, e había un decreto anterior que non se deixou avanzar, no que aparecía o 50% para cada lingua, entón sería unha oportunidade volver un pouco que sería o aprobado no Plan Xeral de Normalización Lingüística no 2004, e onde, ademais, co decreto de plurilingüismo foi acompañado dunha polémica que o que fixo é que se introduciran aínda máis unha serie de prexuizos que en nada beneficiou nin axudou a situación da lingua galega, que ademais que se ve nos datos actuais do IGE. Falaron ambos os dous deses datos do IGE que son realmente demoledores. Por exemplo, din que a porcentaxe de nenos que nunca fala galego incrementouse nos últimos 5 anos en 18 puntos. Mónica, que opinas? Sí, bueno, penso que é algo que nos ten que preocupar a todos porque os nenos e as nenas son o futuro do galego, o futuro do país. Entón, se realmente eles baixou tanto nestes anos, e a tendencia
vai ser moi difícil rompela. E se pensamos que dentro de 10 anos volve a baixar, pois estamos situando en datos xa extremadamente de preocupación extrema. Entón, nese sentido, penso que hai que insistir no que sería no eido da educación, porque é un modelo para eles, para os nenos e para as nenas, no eido do lecer e tamén un pouco, tamén socialmente que vexan que o galego vale como o castelán, porque ás veces, mesmo neses datos, o que se dá é que en contextos con familias que falan en galego, os nenos comezan a escola, chegan a casa falando en castelán. E os nenos que xa acoden á escola por primeira vez falando en castelán non teñen un contacto co galego. Entón, eu penso que é unha pena perder esta riqueza que é o galego e entón, nese sentido, eu penso que nos deberíamos preocupar todos para intentar mellorar esa situación. Luis Villares, que opinas deses datos demoledores? Eses datos do IGE amosan unha pirámide invertida, onde a poboación máis vella fala máis galego e a máis nova fala menos. Entón, iso dá lugar a que nos preguntemos en primeiro lugar por que razón non se transmite o galego xeracionalmente, de pais a fillos, de avós a netos e a netas, non? E esa razón hai que buscala única e exclusivamente nos prexuizos que ainda hai hoxe en relación á lingua. É dicir, se deixou de transmitir na casa e todo o mundo que estea escoitando esta hora debería preguntarse que pasou na súa propia casa para que fai 2 xeracións se falase galego e agora xa non se fale, ou por que os avós ou os pais que falan entre eles en galego non falan cos fillos ou cos netos e cas netas en galego. Eso responde única e exclusivamente a unha situación social concreta que é comprender aínda erróneamente por razón dun prexuizo que existe que non resulta útil, que non resulta conveniente transmitir o galego como primeira lingua de socialización. Entón, iso é algo que, no marco do que estamos falando agora, que o ensino tiña que contribuir a mudar, é dicir, tiña que contribuir, aparte de conseguir que a xente nova adquirise a competencia para poder falalo, que tamén desbotase eses prexuizos que incluso son transmitidos na casa en relación á propia lingua. En ese sentido, a escola debe de cumplir unha función revolucionaria estilo francés, onde xa les decían que tiña que supoñer a ruptura con determinadas tradicións da casa cando estas eran malas. Neste sentido, evidentemente, o prexuizo contra o galego que impida que se transmite xa na casa ten que ser cortado de alguma maneira na escola, que ten que, polo menos, achegar os elementos para que despois se poda, con liberdade, tomar a decisión de que lingua se fala, pero, polo menos, neutralizar eses prexuizos que poda haber instalados socialmente, como vimos tamén en parte das contestacións que fixeron ao principio do debate os cidadáns, onde se veía cousas como asociar a un ámbito rural e non a urbano, ou un ámbito non empresarial e o familiar, etc. Entón, a superación de todo iso, a escola cumpre un papel moi importante, ou debería de cumplilo, e no decreto non hai rastro de que se cumplise con esa función, ni nos datos de IGE menos. Manuel Regueiro. Bueno, aí eu vou empezar a discrepar un pouco, pero para eso estamos aquí, non? Eu creo que hai, ademais, estando de acordo, discrepamos no acordo, en que, ademais de os prexuizos, e ademais de a transmisión xeracional, eu creo que a escola, os institutos, a escola, eu falo máis de instituto porque era o meu, creo que cumplen o seu papel. Entón, que é o que está pasando ao ler ou ver esa primeira presentación? Ademais dos prexuicios e de asignar o uso dunha lingua a unha determinada función ou un determinado ámbito local, había que pensar tamén nese equilibrio que se está rompendo en contra de lenguas minoritarias, que é o efecto da globalización. Entón, insistir e incidir na utilidade e no prestixio da lingua, para min sería fundamental. Creo que a globalización estálle facendo un flaco favor ás linguas minoritarias en xeral, incluso non tan minoritarias como pode ser o francés ou como pode ser o italiano. Entón, aí é onde está o reto, aí é onde está a pregunta: como facemos para que o galego, estando de acordo en que temos que meternos de cabeza no plurilingüismo, porque é que necesítase, porque senón a pregunta que nos fan sempre, que aquí non saleu, pero dice, bueno, oi, Manuel, co galego solo
donde vou? Entón, houve unha experiencia xa nos anos 90 en que se fixo un estudio de unha gramática contrastiva en que se enseñaba galego e a partir do galego francés, inglés e en algún instituto incluso alemán. Entón, de saber como as estructuras do galego, comparativamente, valen perfectamente para o francés, para o italiano. Valen comparando cas estructuras do inglés. Entón, ese valor, é o que din os comerciantes, era poñer en valor o galego. E aí é onde podía estar o reto, e aí é onde necesitamos, cambiando, se é necesario, o decreto de plurilingüismo, que eu creo que sí, non me doi en prenda, se é a miña edad xa podo dicilo, cambiando ou facendo outro, consensuando outra maneira de implementalo. Non é necesario competir, porque claro, agora estamos acostumbrados a vivir nun ano de eleccións como este, estamos acostumbrados a competir, pero a lingua é para convivir. Entón estamos noutra dimensión. Se aquí estuéramos tres políticos agora, pois eu estaría discutindo con eles. Pero estamos tres profesionales. E tres profesionales de asignaturas diferentes, moi diferentes, de filoloxía e de filosofía, estamos de ámbitos. Entonces, vemos que pode haber un punto de acuerdo. E o punto de acuerdo pode ser buscar, convivir coa lingua e facer un decreto ou non decreto, ou un plan de traballo en donde prescindimos da competición. Pero claro, como lle pides hoxe a un político que prescinda de como no argot din de arrastrar votos? Parece que pedir a luna. Pero eu creo que é necesario, porque senón imos mal, francamente mal. Porque eu teño aquí unha do mapa sociolingüístico que se refería, podo tutealo, Luís, non? Mas Mónica, referíanse a eso. Dicía, na páxina 358, no tomo 2, as actitudes lingüísticas era que pasaría si desaparecer o galego. E as cifras era que a xente dase conta, que pasaría algo grave. Bueno, o 80% diría que perdiéramos a identidade, así, en directo. Isto non quere dicir que non manteña a experiencia, pero estou utilizando moito o uso da palabra. Por lo tanto, resumindo, compre, é necesario chegar a un consenso de como enfocamos nos centros e na sociedade, por suposto, o plurilingüismo, porque é que necesitámoslo pola mobilidade e pola globalización. Dice, bueno, pero é que a mobilidade é unha injustiza. Sí, dillos aos nosos emigrantes de outro tempo e aos novas formas de migración laboral que hai agora. Dilles que non, que mira, que galego, sí, galego, pero como encaixamos eso para saber mellor o inglés? Estou falando do meu déficit fundamental de formación. Como? Claro, en francés, mais oui, monsieur, pero en inglés, por máis que eu intento, falo, vamos, rematadamente mal. Pois, preguntado precisamente por estes datos do IGE, hai un par de semanas o recén estreado conselleiro de Educación, Román Rodríguez, dixo que está garantido con este decreto o coñecemento que os adolescentes e os rapaces en xeral teñen tanto oral como escrito do galego, que o que falla é o uso. Compartides, Luís, esta visión? Eu non a comparto, pero porque xa os datos non somente do IGE, senón das anteriores enquisas amosaban xa que había un 20% de mocidade que non era capaz de expresarse con fluidez en lingua galega. Por lo tanto, faltan unhas das destrezas para poder afirmar que alguén é competente nunha lingua, no noso caso no galego, non? Por lo tanto, iso non é exacto, por non decir que non é certo, non? Doutra banda, garantir a competencia é un dos presupostos para que se poda usar, pero non é o único. É necesario outro
componente que é a ausencia de prexuizos cara a lingua e, en segundo lugar, a ausencia de presións para usala con liberdade en calquera ámbito. E por iso tamén formulo nese sentido para que cada quen pense que fenómeno se dá cando a xente que fala galego habitualmente entra no xulgado e cambio castelán, ou cando entra no hospital e cambio castelán tamén, porque hai todavía ámbitos onde hai unha barreira de cristal que supostamente non debería existir, pero que en realidad existe. Iso pasa porque hai algo que está todavía moi enraizado que non se acabou con iso. Ben, o decreto non conseguiu acabar con iso, máis ben ao contrario, o índice de uso sigue descendendo nos espazos públicos e queda restringido maioritariamente a ámbitos privados e, polo tanto, non se pode deducir a partir de aí que fose eficaz para iso. Polo tanto, non podo compartir esa interpretación dos resultados. Ademais que en termos tanto absolutos como relativos descende o uso en todas as franxas da mocidade, polo tanto, de ninguna maneira queda garantida con esa situación, na miña opinión, vamos, que a lingua está en condicións de utilizarse, porque se non se utiliza, se non hai práctica de usala, non se usa, por máis que se coñeza, non? É o mesmo que nos pasaría a calquera seguramente noutra lingua, non? Mónica, que te parecen esas palabras do Sí, conselleiro? aparte, bueno, penso que non está comparando datos con igualdade, porque sí, efectivamente, pode aumentar o coñecemento do que sería o galego, pero se vamos por franxas de idade, claro, estáse referindo a que a xente nova, ao mellor falando de 50 anos cara abaixo, de que son capaces de ler, de escribir, do que serían competencias pasivas, e claro, se comparamos con xente maior de 50 anos que non tuvo acceso á educación en galego e que son os que din, claro, eu non sei ler, non sei escribir en galego, lóxicamente, e algúns tiveron menos educación obrigatoria, non era tanto tempo como é agora, e aparte era en castelán. Entón, claro, non podemos comparar diferentes franxas de idade e meter todas o que serían os coñecementos, as competencias. As competencias realmente son 4, sería o de escribir, o de ler, e aí onde, claro, os datos melloran, porque é xente nova e ten máis formación. E, en cambio, o que son as competencias importantes para unha lingua que falar e entender, bueno, de entender tamén dase que hai un gran porcentaxe de entendemento do que sería o galego, pero o que é falar sí que realmente baixa. Entón, tampouco é que o coñecemento en sí suba, porque, bueno, é un pouco comparar realidades que non son iguais, que non están en igualdade. Comparar a unha persoa de 15 anos cunha de 65 ou de 70, non podemos decir que, claro, que mellorou o coñecemento. Bueno, lóxicamente, porque levamos 30 anos de que se mellorou moitísimas cousas na educación. Entón, por iso penso que querer matizar os datos do IBE e decir que se mellorou, pois é un pouco non querer asumir que a situación é preocupante. É dicir, o importante é que se fale, de que se use, e, efectivamente, o coñecemento máis ou menos cun decreto ou outro, cunha lei no ensino, estaría máis garantido, e o que faría é que se usase máis e que socialmente as entrevistas ao mellor que acabamos de ver falasen máis en galego que en castelán, pero realmente o coñecemento, aínda que non sexa un bo decreto, pois hai a materia de lingua galega, hai un profesorado que usa o galego, entón xa o vamos coñecer. Entón as persoas de 70 anos, efectivamente, ao mellor nunca leron un libro en galego. Manuel Regueiro, que lle parecen esas palabras do conselleiro? Pois, por unha vez estou, e sin que sirva de precedente, estou de acordo na lectura que fai o conselleiro, porque o conselleiro lé a favor dos profesores de galego e que dan as clases en galego. O coñecemento está garantido, é dicir, usted pode entrar nun instituto, en calquer instituto, e vostede fala en galego, dá a clase en galego, non hai problema. Vamos, eu digo, unha longuísima experiencia. Iso é en canto a coñecemento, era o que decía Mónica. Coñecemento ese está garantido. Agora, hai a segunda parte. A actitude é romper o cristal. Aí é onde está o problema. Non hai unha correlación entre coñecemento e uso. Hai alumnos que saben galego, pero antiguamente dicíase dabuten. Moi ben. Saen da clase, se acabou. Nin que lles diga, bueno, é que din, no, este profesor, se lle faz o exame en galego, nin con esas.
É dicir, aí hai un prexuicio e iso é tamén outra das cousas que temos que seguir estudiando. Eu aí confésome un fracasado total. Sin embargo, hai unha cuestión que é, digamos, a exemplaridade. 3 profesores dun curso, dun grupo, están grupos de, teóricamente, de 25, teóricamente. Teóricamente, Mónica. Sería que non é que se poñan de acordo, senón que falan do gabinete, do equipo de normalización lingüística, preparan os seus materiais e dan as clases en galego. Temos feito e temos comprobado, se algún dos antigos coleguitas que ainda están traballando no Ángel Fole, podo facer propaganda, o mellor instituto do mundo mundial, xunto co de Pastoriza e máis co das Pepas. Pois, se os tres se poñen, tío, ao principio do curso, respóndame estas preguntas. Varía, como na enquisa, varía moito se lle faz a pregunta en castelán ou xa faz a pregunta en galego. Primeira variante. Entonces, un facía as preguntas: que prefires que che explique, por onde queres que comence, que queres que tal, e unha de inglés facíalle incluso en inglés. As porcentaxes eran, pois empezábamos casi sempre galego, 30%. Exámenes, da evaluación, da preevaluación, pois tamén seguíamos no 30%. Primeira avaliación, pasábamos normalmente ao 60%. Segunda avaliación, normalmente estábamos no 80%. Teño que dicir que nunca logramos o 100%. En alumnos moi bons, de selectividade, como falábamos antes de entrar aquí, do Ángel Fole, de 100% aprobados. Nunca logramos o 100% en galego, pero o 96% sí. É dicir, que aí o efecto exemplaridade, o efecto equipo, o efecto acción común, ou que podíamos decir ensino cooperativo, no ensino. E despois na sociedade campañas. Eu recordo que a campaña do Seguriño é iso que tiñamos ao Xabarín enfrente. É dicir, Seguriño frente a Xabarín, foi unhas campañas. Fixemos a seguinte, o semaforín, un desastre. Pero hai que intentalo. E por que non un pouco yo en galego, home? Por favor, que eu... Bueno, xa non digamos un Peppa Pig, porque ese xa foi o Xabarín. Como Esponja, xa. Antes que Por que non? Claro, é que... Entonces, hai que buscar, pero iso búscase con profesionais, con equipos e con políticos que se poñan de acordo, por favor. Nesto, o meu xa sei que din que hai que facer un gran pacto pola educación, é verdad, e pola sanidade, pero dentro do pacto pola educación, en Galicia está o pacto polo galego. E non é difícil, porque temos un pacto previo. Que aí temos que decir que todos os partidos políticos o incumpriron, que non me veñan con monsergas de que nós fomos os defensores. Non, mire, non. Foi papel mollado, con perdón. E se non están de acordo, como decía Duns Escoto de Santo Tomás, se santo que rece por min, pero se político que discuta comigo. Bueno, el Santo Tomás de Duns Escoto, que era un filósofo moi fastidiado, decía: se é santo, ora por mé, pero se é sabio Tomás de Aquino, que discuta comigo. Non se atreveu nunca Tomás de Aquino en discutir con Duns Escoto. Teño que cortalo, que vamos uns minutiños á publicidade, xa o saben, sigan connosco, que seguimos co debate sobre o galego, pero uns minutiños de nada para a publicidade. Pois
Pois xa estamos de volta neste debate sobre o uso do galego e comezo preguntándois, pois xa que falamos para dar carpetazo xa ao tema do ensino, como creen que debería ser o decreto ou a normativa do ensino para que realmente os cativos salgan dos colexios sabendo galego e querendo falalo? Mónica. Ben, é un tema complicado porque é difícil conseguir realmente esos obxectivos, pero do que estivemos falando aquí eu penso que é importante de que todos teñamos en conta que queremos esos obxectivos, de que os cativos falen galego e de como conseguilo sería ter sempre como prioridade os obxectivos. É dicir, o obxectivo é intentar conseguir que o maior número de nenos e de nenas falen galego, entón a partir de aí imos articular un decreto, unha lei, e non por xa problemas, senón o obxectivo este, entón, nas cidades, que é onde hai menos uso do galego nos nenos, pois é necesario por, ao mellor, nalgún colexio a inmersión en galego, ou por o 50%, eu penso que é un pouco estudar a situación outra vez, porque a verdade é que cambiou, segundo os datos, moito a situación de hai 20 anos, e sobre todo porque se non hai transmisión xeracional, pois na casa non o poden aprender, é un pouco a garantía de que no ensino sí que podamos conseguir de que o falen, non só de que o coñezan. Luís? Eu distinguiría dúas cousas, non? En primeiro lugar, a forma e despois o fondo, non? En canto ao novo decreto, falamos aquí no intermedio, sería necesario, na miña opinión, que se visibilizase efectivamente o consenso onde non houvese nin gañadores nin perdedores. É dicir, que seña posible recuperar unha posición sin que ninguén se sinta vencido nese debate, non? Creo que temos un marco moi bon de referencia que toda a unanimidade parlamentaria fixo en 2004, que é o Plan Xeral, e sobre ese marco de referencia que ten que servir como pauta de interpretación de como deberían ser os decretos posteriores, elaborar un novo texto, non? E entón creo que eso nos presentaría a toda a sociedade como vencedores, porque nesta batalla non debe haber vencidos. E en segundo lugar, en canto ao fondo, eu tería en conta como Mónica tamén as singularidades que van amosando os distintos mapas, non? Evidentemente, e tendo en conta cal é a finalidade que se quere conseguir. Queremos conseguir a igualdade e a liberdade lingüísticas no momento en que a xente salga do ensino. Entón, para que iso se produza, é necesario que o ensino cumpla a función de prover esas ferramentas. Ferramentas que supoñen, en primer lugar, dotar de competencia suficiente e, en segundo lugar, desvalerse dos prexuizos que existen hoxe en día. E para iso é necesario un contacto diario ca lingua, un contacto cotidiano máis alá, evidentemente, da propia asignatura, na que non haxa materias vedadas ao galego, é dicir, que non haxa unha asociación entre que as disciplinas científicas non e as humanísticas sí, e que, polo tanto, busque ese camiño. En segundo lugar, tendo en conta que hai ámbitos urbanos onde a mocidade ten máis desafección ca lingua, no sentido de que, de afección de afectividade, me refiro, porque xa non os coita falar na casa, é necesario que esa aproximación teña tamén en conta esas peculiaridades, é distinto que outro entorno onde nas familias se siga utilizando a lingua. E iso é función tanto do decreto como dos equipos de dinamización e normalización lingüística, que teñen que buscar a maneira de adaptar esa necesidade de afectividade, logo, ademais da competencia lingüística en relación a cada centro. Eu creo que ese debe ser o camiño que, aparte, deu moi bons resultados, sempre na vía central da inmersión lingüística, e a inmersión lingüística implica un contacto suficiente e intenso ca lingua como para que todo o mundo teña capacidade de falala, de comprendela e, ademais, de non ter motivos para despreciala, non? E ese modelo funcionou en moitísimas latitudes de Europa e o que hoxendía a maior parte da comunidade educativa que estudia isto está nesa liña. Entón, a partir desa liña pedagóxica e desa convicción docente tamén e convicción en xeral do mundo educativo, a transacción xurídica, non? Porque ao final o que facemos na norma non é senón darlle forma a algo e tendo en conta eses datos, tendo en conta que queremos reverter unha situación porque hai un consenso tamén xeralizado e amosou tamén Manuel neses datos de que é algo que a ninguén lle gustaría sufrir, é dicir, a pérdida lingüística como riqueza colectiva, máis alá incluso de dereito individual e colectivo, que como país temos tamén dentro desa realidade da oficialidade lingüística a ter esas dúas linguas e, polo tanto, tamén a podelas usar en calquera contexto. Creo que a vía vai por aí. Manuel Regueiro. Pois estando de acordo, tamén completando un pouco, como un equipo promociona, como un equipo se desarrolla, cando hai acordo dentro do equipo, cando
un intenta irse do equipo e facer festa pola súa conta, estamos falando do Madrid, agora, pois empezan os problemas. É dicir, vamos a ver, por que ti sí e eu non? Entón, aí estaríamos no ámbito da política. É dicir, porque ti tesme que votar a min ou tal. É dicir, aí apartémolo un pouco. Xa sei que todo é política, xa o sei, pero o político, como o xurídico, está ao servicio da convivencia, está ao servicio da xente. A maioría dos galegos creen que debe manterse a educación en galego, na porcentaxe que está, 51%. E un 33% máis cree que debe incrementarse. Nós temos que servir a eso. E parece que é unha das cousas que dentro da enquisa, vamos, dos datos, pasou así de rondón. Non, hai que servir a eso. Era o que insistíamos. Hombre, cando se fixeron, e aí, bueno, con perdón, algo tiven que ver, cando se fixeron os equipos de normalización lingüística nos centros. Foi unha eclosión. Entón, agora, habría que falar con esta xente, escoitalos, escoitar de verdad. Porque, claro, nós decimos, no, temos que ter temperamento crítico. Digo, bueno, cando me din, no, que temos que ser críticos, profesor, eu decía, cítricos, é dicir, amargos, quitemos a amargura, se é posible, que non sei se será posible. E despois feixamos ensinanza cooperativa. Cooperemos e veremos os resultados. Claro, para iso hai que poñer medios e para iso hai que dar exemplo. Claro, o guirigay parlamentario non dá exemplo. E quizá eu dicindo agora tampouco, pero iso unha. E outra, despois, ser máis positivos, máis... e aproveitar todo o poderío que temos, por exemplo, en personalidades, mestras e mestres que loitaron polo galego. Está aí o Museo do Pobo Galego, o Museo Pedagóxico de Galicia. E ten unha sección que é recuperar mestres que marcaron a túa vida. Agora mesmo podíamos decir, podemos facelo, non o ímos facer para non meternos en ningún lío, que mestre ou que profesor ou que mestra marcou a túa vida. Eu tiño claro. A min foi outro Manuel. Manuel o día que o Rogelio levou, quixose disculpar de que non fora á clase, porque tuvera que ir co seu pai ao Molime. Claro, Molime, o Manuel non sabía o que significaba. Entón, dixe, oe, e que significa eso de Molime? Claro, que queres decir con eso de Molime? Cando vimos o mestre, a primeira vez que eu vía falar en galego, explicounos na clase, puxo a frase que el quería decir en galego, puxo en castelán, empezou a falar do que eran, por exemplo, dixo, no, é para que sirva o Molime? Para as cortes. Como se traduce cortes? Para un neno da aldea. Pois empezamos a discutir antes de entrar no colexio. E pois, en Ferrol din cortijos. Non, os cortijos son os de Andalucía. Pois logo son cortes. Non, as cortes é onde se reúne Franco cos procuradores. Pois quedou cortijos. E entonces el non, el chegamos ali e dixo nos cuadras. Dixémoslle, non, señor mestre, non. Cuadras non, porque as cuadras son, dixo o Daniel, que viñera de Buenos Aires, as cuadras son grupos de casas. E non é iso. Non, pero foi-nos, é dicir, facer un ensino cooperativo, un ensino donde era unha escola unitaria, que era a escola unitaria de Perves. Éramos 30 e pico nenos, que era masculina, era a escola de nenos, ali no apeadero. Claro, desde entón eu son bilingüe. E despois, claro, chegabas ao catecismo e o don Xosé falaba en galego. Pero era a convivencia, era, despois leu daí a armonía, pero claro, iso da armonía xa é un rollo, hai que pasar ao plurilingüismo.
Cambiamos un poquinho de tema, falamos sempre do ensino, pero que dixestes ambos de que na casa tampouco se fala. E como se incide nas casas, nos fogares, para que se lle fale aos máis noviños o galego, quitar eses prexuizos? Hai que facer campañas de sensibilización? Que hai que facer, Mónica? Hai que facer moitas cousas. A verdade é que o ámbito familiar da casa quizáis é o máis difícil de meternos, porque nos metemos no que sería o ámbito persoal, mas eu penso que, se socialmente, se no ensino o galego está presente e dunha forma sin polémicas, sin confrontacións, penso que vai ser moito máis fácil que desde as casas, pois ao mellor, se os pais que o falan, que o transmitan. E sobre todo eu tamén penso que hai moitos pais e máis que neste momento falan castelán eles, e falan os nenos en castelán, pero que ese é un dato moi positivo, que non teñen nada en contra do galego, todo o contrario, que mostran unha actitude moi favorável e que eles están a favor que os seus fillos co aprendan. Entón, penso que tamén temos que pôr en valor o que son moitas persoas novas que teñen unha actitude moi favorable. E, a partir de aí, traballar o que sería implicalas para que esa importancia que lle dan como parte da nosa identidade ou como parte da nosa historia, que traducila no que sería o paso, o seu uso e, sobre todo, a importancia que ten cara ao futuro de que a usen cos nenos e nas nenas. É difícil no que sería chegar a unha familia e dicirlle agora, a partir de hoxe, non fales en castelán, falalle en galego. Pero eu penso que, se socialmente tamén está máis presente, se lle damos o que sería, ao mellor, que teñan máis recursos para os nenos ou nenas, xoguetes, que haxa debuxos de moda, tipo que falábamos antes, Pocoyo, Peppa Pig, ou mesmo series para adolescentes, porque non en galego, se poden traducir a outras linguas. Aí sería un pouco que, aparte de centrarnos no ensino, desde o que sería ese acordo pola lingua, tamén que teñamos claro que socialmente debemos incidir ou facer revistas para a adolescencia en galego, pero con cousas que a eles lles interesa. Entón, todo iso axudaría e os pais, tamén ao mellor, implicábanse máis, tamén preguntaría a eles, porque hai xente, por exemplo, nas AMPAs, que fan moitas actividades, que normalmente o usan e defenden o galego, e que fan actividades extraescolares. Entón, tamén eu penso que é importante ter a súa opinión, porque é xente que a nivel individual, desde o seu ámbito, estiveron facendo cousas ata agora, a pesar de que, o mellor, desde o goberno non se facían, pero eles, polo seu interese, pola súa preocupación, están facendo cousas e penso que, que debemos ser optimistas e transmitir ilusión, porque senón, tampouco imos conseguir bons resultados. Luís Villares. Eu, nesta estrategia concreta, sin ter máis experiencia que a do usuario, eu distinguiría dos niveis tamén, o nivel da consciencia e o nivel da inconsciencia. No nivel da consciencia, dentro das casas, das familias, eu sí que promovería, casi como primeiro gran anuncio, a pregunta de, nas casas onde se falou e xa non se fala, por que se deixou de falar? Eu creo que na resposta a esa pregunta está o argumento para a recuperación dos usos. É dicir, por que, se é unha lingua tan válida como outra calquera para describir a realidade, por que se deixou de usar? Pois non hai ningún motivo que non seña simplemente a propia convicción de que queremos o mellor para os nosos nenos e o mellor para os nosos nenos pasou nun determinado momento por unha inercia histórica e porque tiñamos unhas conviccións arraigadas de épocas non democráticas de que o útil, o único bon e o único válido era o castelán. Entón, o primeiro é deserdar e desafiuzar para sempre ese tipo de prexuizos e a partir de aí, con absoluta liberdade, que é a partir dese momento cando se pode falar de liberdade, cando xa non existe ese condicionante, nese caso das familias que se baixaron do galego, que son a maior parte delas en Galicia e singularmente no entorno de Lugo, pois a partir de aí o resto de campañas, non? Para aqueles entornos que tradicionalmente xa non foron galego-falantes, eu creo que a primeira aproximación a este tema debe de vir tamén por aí, non? O tema de que non,
evidentemente, se non o falaches nunca seguramente non che vai dar por aí, e tampouco se pretende que a ninguén que non lle dea por aí, pero sí que se pretende o cambio dos ollos con que se ve o tema, non? O co que se ve o uso normal do galego nos distintos ámbitos, e o feito de que un vexa que tamén pode incorporarse ese carro en calquera momento, incluso sectorialmente, na casa non, pero noutros ambientes sí, por que non vamos a afrontar tamén que haxe ese bilingüismo integrador desde o monolingüismo en castelán? Pois porque sí, é unha opción que sería inversa da que está sucedendo hoxe en día. E, finalmente, a nivel de inconsciencia, sí que sería bon que o galego entrase nas casas, igual que no resto da vida social, como faremos despois, supoño, por medio dos símbolos, non? É dicir, resulta que hoxe en día nos achegamos a mirar de parte das administracións e recibimos ainda moita documentación só en castelán, a pesar de que veña da comunidade autónoma, ou que temos en riba da mesa os produtos que nos comemos e, a pesar de ser elaborados na terra, non teñen etiquetaxe en galego. Sin embargo, se vísemos con normalidade que a lingua tamén está presente neses usos, pois tal vez nos parecería normal tamén que o noso fillo ou nosa filla que non falaba galego hasta agora chegue un día falando da codea terrestre, non? Pois para min iso sería un símbolo dunha normalidade e dunha permeabilidade que hasta agora creo que non existe de todo, que solamente existe nun determinado sentido. Manuel Regueiro. Bueno, ahora empezo solemne para acabar igual non tan solemne. Solemne sería crear ambientes de aceptación do galego, é dicir, crear un ambiente. E como se crea un ambiente? Mediante un relato. É dicir, hai que facer un relato, é dicir, que queremos contar, que queremos facer, que queremos dicir, digámoslo. E despois a outra parte non tan informal diría, pois, mire usted, a min díxomo, non é meu, Josune Aristondo, que era a consejera vasca, foi secretaria general do PNV. Dicíame, Manolo, que pa Junquera e el Aitá. É dicir, música e os maiores, o abuelo, é dicir, aí Mónica que veu da lá, pois, é dicir, foi para eles unha cuestión moito máis difícil que para nós, o euskera. Vemos que, entón, poñamos cos maiores, no sentido de maiores que pode ser a persona que fala normalmente en galego. E, despois, a parte de percepción, música. Por exemplo, un concurso que houve en Galicia, Panxoliñas. Na época de Navidad, cántame en galego. Ou a propaganda. Vivamos como galegos. Son consciente de que estou facendo, e igual non teñen anuncio nesta cadena, pero don't worry, que malo será. Sí, Gadis. Iso sería un pouco, digamos, pero oiga, usted está nos tomando de broma. Non. Sobre a propaganda, despois do mapa sociolingüístico, que foi o primeiro que se acometeu nos anos 90, dixen, porque claro, había unha profecía que podía autocumplirse, que era a do señor presidente da actual Real Academia Galega, que era que en 30 anos, caput, acabouse. Entonces era o informe dramático da lingua galega. E claro, encontraste con ese panorama cando chegas e diste, Manuel, que estás collendo unha responsabilidade moi grande. Vamos a ver que pasa aquí. Entón, primeiro é, bueno, onde temos estes estudios? Os estudios que había sociolingüísticos era del Mocosona, é dicir, pois, fálase, hombre, sí, a percepción dun recreo, de un instituto dache, pero non está no asunto que estamos falando aquí. Entón, sería crear ambiente, en resumen, crear ambientes que leven ao castelán, tocar teclas, a sensibilidade, a afectividade, que movan a xente a ir por ese camiño, e volvemos ao de sempre. Comprendamos o que discrepa, pero démonos conta de que nos estaban dicindo, no, é que estou falando en galego, en gallego ou en castelán. Bueno, sí, decímolo en serio, pero hai que buscar ese sistema. Dice, bueno, para iso vades a Telelugo para decir que hai que buscar o sistema, vostedes que son tan listos. Pois mire usted, eu non son tan listo. Eu non o sei. Agora, despois de
15 anos, fora da batalla diaria, non fora desto, porque teño aquí todo, os apunticos los tengo, pero o traballo de campo, de como se planifica ben unha campaña, de como se busca a sensibilidade, o gusto, iso fano moi ben os vendedores de coches, por exemplo. Iso fanche, a min pasaron outro día unha enquisa que dixen, bueno, pero é un examen ou é unha enquisa? E alguén dixeme, non, é que queren saber os gustos. E había que tamén tocar a parte esa afectiva do gusto. Claro, se lle facemos desagradable, cando unha persona fala, facemos o chiste facilmente, eu non falo en galego, e cando pase por tu puerta te la peto, te la voy a petar. Claro, rímonos deso, pero, claro, esa persona que está dicindo eso, alguén preocupouse de enseñar en galego, ou cando, como me pasou a mí, eso pasou a mí, cando decía con 20, e alguén dixeme, nin con 20 nin con 30, Manolo, conveniente. Nese momento aprendiche, pero quedaxe tocado por un momento, pero ríronse de min. Claro, é moi difícil, os sentimentos ferímolos facilmente. Claro, facendo unha tontería ou dicindo unha, como estou dicindo eu agora, posiblemente, pois fira a alguén, eu pido perdón, porque que non, é que é por cariño. Claro, igual digo unha tontería, pero hai que querelo. O noso tesouro temos que querelo tamén. Non só explotalo, que tamén hai que facer industria cultural galega, pero hai que querelo. Vamos ir axilizando, que se nos vai acabando o tempo. Queríais preguntar pola relación coa administración. Está garantido que cada galego de verdad poida elixir o idioma co que se relaciona coa administración? Luís Villares, que o decías antes, que che parecía que non, creo. Desde logo, a administración de xustiza non está en absoluto garantido, en absoluto. Mesmo que se quixese, non temos as ferramentas para dispensar unha atención en galego no mesmo tempo real que a temos en castelán. E é, claro, casa de ferreiro coitelo de pau, non? Porque nós que debemos de dar exemplo a efectos de oficialidade lingüística e garantir os dereitos dos cidadáns, somos seguramente unhas administracións máis incumplidoras. Carecemos hoxe dunha aplicación informática que tramite con regularidade en galego, carecemos de bases de datos con legislación consolidada en galego, de ferramentas de internet que nos permitan operar con habitualidade en galego, e iso fai moi difícil que na administración de xustiza o dereito dos cidadáns e as cidadás a desenvolverse ca súa propia administración, na súa propia lingua, se cumpla, non? Entón, aí dista moitísimo de ser real a igualdade de linguas, non? E a oficialidade lingüística. Mais alá da administración de xustiza, noutras administracións, pois tamén dista moito. E vémolo incluso na propia administración de xustiza cando a Xunta de Galicia se relaciona ca administración ou os concellos tamén o fan. Moitas veces temos xa non solamente a documentación, senón o que se ve percibindo como trato das administracións entre elas ou ca administración de xustiza, moitas veces moi afastada diso, non? É preocupante sobre todo isto porque a administración dunha sociedade democrática debería de reflectir tamén esa pluralidade e moitas veces non o fai. Non digamos tamén, por exemplo, a Administración Xeral do Estado ou as Forzas e Corpos de Seguridade do Estado en Galicia, que tamén son administracións que están atinxidas pola legalidade lingüística, por lo tanto, pola cooficialidade. Por lo tanto, esas afirmacións que a veces vemos de que non, como isto vai para a subrogación do goberno, como isto vai para tal, xa non pode en galego, non. Claro que pode ir en galego e, ademais, xa o propio feito de que vaya en galego debería de presupoñer que vamos a recibir a contestación en galego e a tramitación do procedimento en galego, pois supón unha opción implícita pola nosa lingua e unido iso ao deber que teñen os poderes públicos de fomentar a oferta positiva do galego, de seguir adiante con esa iniciativa, xa debería presupoñer a tramitación dos procedementos en galego. Lamentablemente non é así. Por que pasa isto? Pois, home, desde logo, dunha banda, por a falta de medios que teñen moitas administracións, pero, por outra banda, porque é unha inercia adquirida que non se foi capaz de romper. E aquí xa non estamos falando do ámbito privado, do ámbito da rúa, estamos falando dunha administración que ten uns deberes concretos porque se debe aos cidadáns e ás cidadás as que sirve, e, polo tanto, deberá de garantir sempre, en todo caso, que esa oferta en galego existiría, e hoxe en día non o vemos, non? Moitas veces, achegámonos a calquera administración non somente de xustiza ou autonómica, senón a administración
administración sanitaria e vemos que non temos moitas veces ese trato. A pesar de que, por exemplo, no ámbito dos Sergas hai unha instrucción do ano 2006 onde se lle recomenda como norma xeral de uso a todo o persoal da administración sanitaria que, como principio de oferta positiva, a primeira conversación, as primeiras palabras que se digan ao usuario ou a usuaria se fagan en galego. Isto que é un xesto que parece tan insignificante é moi importante, porque é a lingua na que un recibe a primeira comunicación, na que un recibe os primeiros ánimos, o primeiro desalento, e sería moi importante que todas as administracións tuvesen este tipo de normas en la que fose solamente de referencia para que a xente administrada, a ciudadanía en definitiva, sentise algo máis a administración como a súa, porque hasta agora podemos ver ou contemplar que nunca hai dificultades cando un busca esa relación en castelán, pero sí que as hai ainda de hoxe cando un as busca en galego. Por iso sería necesaria a superación de todo iso. Non creo que estén garantidos os dereitos lingüísticos. Mónica, que crees? Penso que non, aparte de incidir no que dixo Luís do que sería a administración de xustiza, da que el é máis coñecedor, do que sería todo da administración de Estado, e mesmo no caso dos Sergas, que é un ente moi vinculado ao que sería a administración autonómica, pois o feito que ás veces aínda solicitando un informe ou un volante moi difícil que cho fagan en galego, ás veces, nin o que sería cubrir simplemente os datos, o que serían, incluso ás veces, aí houve un retroceso, que antes sí que todos os documentos, modelos que había, sí que eran só en galego, e agora cada vez, ás veces, ao facer os novos modelos, xa non incorpora o que sería o galego por defecto como algo positivo. E despois tamén, por exemplo, no que sería en Facenda, antes sí que había máis modelos en galego para facer o do IRPF, para facer a declaración da renda, e agora váse pídelo que non hai, desde hai uns anos, e son cuestións de que os cidadáns e as cidadáns están continuamente usando, porque, é unha administración que temos, hai que pagar os impostos, e vemos que aí tamén non temos cubertos o que serían os dereitos. Un pouco aos concellos, agora moitos deles, ou mesmo a administración ou outros entes, que contrataron servizos que antes ofrecía o propio concello, entón aí se pedía esa atención en galego, en certa maneira, sí que se estaba cumprindo cando o cidadán ou a cidadá acudía e decía, quero en galego, agora mesmo empresas de fora, entón xe che din que non te poden atender en galego porque é que está en Salamanca. Entón son cousas que, por lei, sí que o terían que facer, porque todo o que depende da administración, se o cidadán ou a cidadá o require, terían que facelo, e dinche que non. Entón, houve uns pasos atrás, entón hai que un pouco tamén revisar todo o que sería o papel da administración como algo exemplar, para que o galego mellore no uso. E como se nos remata o tempo, Manuel Regueiro, que lle parece esa Eu relación? discrepo aquí, é aí que empezaríamos a polémica. Eu debo vivir noutro mundo. Sergas, a parte de a atención profesional magnífica, eu da que estou profundamente agradecido aos do ULA, Ollos Grandes e Polusa, que pasei polos tres, por ter diferentes motivos, pois eu vin, a min sempre me pediron e deronme os documentos en galego. Iso é o que constato. Diputación de Lugo, un exemplo. Concello de Lugo, tamén. Entón, eu sinto, pero eu vexo, non vexo os pasos atrás, non os vexo. Ahora, igual, non percibo ben, ou estou xa maior. E nos institutos, por suposto, salvo que retrocederan nestes 2 anos, vamos, é outro mundo. É outro mundo en galego, digamos. Tiven a suerte de vivir en Galicia, no País das Maravillas, ou non vexo aumento. Non o vexo nas familias, iso sí é verdade. E contra do que decía no vídeo, que non por levarlle a contraria,
nas familias da aldea vexo xente que fala da aldea, que eu son pailán da aldea, non o vexan mal. Vexo máis xente falando en castelán. Pais que entre eles e comigo, e de repente chega o meniño e que has hecho hoy? Claro, digo, oi, pero tú fixéchete fino. Entón rínse e di, no, é que claro, quizá que sean automatismos ou esa... Ou prexuizos. Sí, a ver, é certo que a nivel administrativo non todas as administracións obran da mesma maneira. Globalmente a máis galeguizada, na miña opinión tamén, eu creo que estamos de acordo en que é autonómica, e despois a nivel municipal, claro, conhecendo os concellos da provincia, varía moito dun concello a outro. Certo tamén é que hai unha proxección pública de determinados concellos que sí que fixeron moito e percorreron un longo camiño durante estes últimos 25 anos, sobre todo, desde fines dos 80, neste sentido, e que, desde logo, destacable, non? Agora ben, sobre todo a Administración Xeral do Estado, que parece desentenderse da situación de cooficialidade no territorio da Comunidade Autónoma de Galicia, é algo absolutamente mellorable, como mínimo mellorable. Manifestamente mellorable. E de Facenda é certo... Que é difícil facer a declaración, solicitar o borrador que o solicitas, tes que esperar. A min deron, fun ao proxecto ese padre, porque fan como padres, moi ben, era aquí en Lugo, que tamén, porque unha das cousas que decía na enquisa, é certo, notase a diferencia tamén. Sí, que pode ser, depende ao mellor da delegación. Sí, claro, era o que non debía ser, que dependera deso. Pero vamos, eu oigo a Diputación de Lugo, Muxiganga. Vamos, eu as poesías de Manuel María aprendinas agora, o de Caracol, Caracoliño, que parece que o neno que o fai tan mal, pois é unha maravilla, eu cada vez que o oio, digo, bueno, este xa poñía o de declamador oficial, non? É dicir, que hai iniciativas, hai cousas, eu vexos moi boas, que son optimista, bueno, é que necesito optimismo, é que senón non vivo. Pois remátase o noso tempo, xa sei que se nos quedou curto, pero non hai tempo para máis. Moitísimas grazas, Manuel Regueiro, quen foi director xeral de Política Lingüística, por estar connosco, Luís Villares, titular do Xulgado Contencioso número 2 de Lugo, e Mónica Pazos, vicepresidenta da Mesa pola Normalización Lingüística. E, como non, moitísimas grazas a todos vostedes por seguirnos unha noite máis. Xa lles digo que o vindeiro xoves tamén vai a ser moi interesante o debate, así que non se o perdan. Boas noites.